A Corporación de Barbadás ven de dar luz verde en pleno á proposta do goberno local para reclamar á Xunta de Galicia que asuma os gastos de conservación e mantemento dos dous CEIP que ascenden a máis de 200.000 euros anuais son o Ruxidoiro e o Filomena Dato. Nesta cantidade non se inclúen todas as actividades que ofrece o Concello para facilitar a conciliación, como as extraescolares ou as saídas didácticas e culturais. A concelleira de Educación, Marga Pérez, di que se está incumprindo un acordo do ano 2006 para que a Xunta asuma os gastos de mantemento, luz, limpeza, conserxes, alarmas e conservación, ademais do pago do persoal da conserxería. Tal e como se explica na proposta, ata o de agora son os concellos os que asumen esta carga económica, polo que se insta a Xunta de Galicia a que se realice un estudo e análise das necesidades estructurais que teñen nos centros, sobre todo os de máis antigüidade, para proceder á súa reforma integral. Ademais, instase a Deputación Provincial a axudar no cofinanciamento destes gastos mentres a Xunta non se faga cargo. A moción tamén pretende outorgar maior autonomía aos centros educativos para xestionar o seu propio mantemento, garantindo que se asignen os orzamentos de maneira eficiente e acorde ás necesidades reais de cada centro. A proposta saiu adiante no pleno da Corporación cos votos do Goberno, o concelleiro do Partido Galego e BNG e o voto en contra do Partido Popular.